O Concello de Ribeira súdica a rectificación do vial de acceso ás urxencias do Hospital da Barbanza, con motivo da ampliación prevista na área de urxencias que incorporará unha zona coberta pola que actualmente entran as ambulancias. O Concello de Ribeira vende de informar que hoxe se procedeu á asudicación dunha obra municipal consistente nunha rectificación do vial situado fronte á área de urxencias do Hospital da Barbanza para permitir a súa ampliación. Neste senso, a empresa Excavaciones Avelleira SL resultou a entidade asudicataria cun importe económico de 45.223 euros. Por outra parte, tal como saiu publicado fai uns días no Diario Oficial de Galicia, a xunta formalizou o contrato en virtude do cal por un importe de 51.110 euros e vincluído será a UTE formada por NAOS 04 Arquitetos Emanuel Vázquez Muiño, a que se encargue da redacción do proxeto básico e de execución, así como da dirección da obra de reforma e ampliación da área de urxencias. Isto significa que o Concello cumprirá sobradamente co seu compromiso de ter corresido en tempo vial en cuestión, xa que a execución da actuación municipal non excederá dun mes. En liña será a obra redactada polos servizos do Concello consiste na construción dun muro de contención de perpiaño, que permitirá crear unha nova esplanada de acceso a ambulancias e no desplazamento da vía cara ao terreo boscoso colindante. Para isto será necesario proceder ao desbroce do mesmo e á demolición do aglomerado da beira rúa actual, executando a continuación o movimento de terras que precisa a nova rasante da estrada proxetada. Será necesario tamén desplazar tres farolas e unha hidrante, así como a instalación dunha nova rede de pluviais.